Boa xente, que tal? Benvidos e benvidas unha vez máis a nosa canle, a Non Vale Furar. Hoxe traemos un programa moi especial, moi interesante e, sobre todo, cun invitado de auténtico luxo, non si, Cabo? Efectivamente, de auténtico luxo, ti mesmo dis, Vieito, porque ven a facer un formato que xa fixemos anteriormente ti máis eu, o verdadeiro ou falso, pero ben, vai estar hoxe con nos aquí na canle Brais Doval. Para que non o coñeza, que seguramente sexades os que menos, actualmente traballa, por exemplo, no Malicia Noticias, na TVG, pero é unha persona que leva moitos anos metido en redes sociais, en YouTube, este tipo de plataformas, facendo contido humorístico, máis que nada. Pero bueno, tamén lle dá un pouquinho de fútbol. Competiremos con el, ou entre os tres, e nada, eu intentarei revalidar o meu título. É verdade. Que te parece, Cabo? É verdade. Que ganaches no primeiro vídeo de verdadeiro ou falso. A ver, oxico, que tal se che dá? Imos a ver que nos conta Brais, o primeiro youtubeiro galego casi da historia, eh? Así que, imos con él. Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é... Non vale furar. O primeiro de todo, veño a gañar. Medo me dá, eh? Eu veño a gañar, a destrozarvos. Así que as miñas afirmacións son complicadas. Imos pola primeira. Veña. Iago Aspas ten un Lamborghini Gallardo super lejera, que non sei como se pronuncia, ten un Lamborghini, ao que lle chama Rayo McQueen. Tía. Yeah. Agora... A meterá 6 ou 7 Lamborghini xa para empezar, sí, pero... Eso sí, pero... O caralle que chame Rayo McQueen. É certo. Se hai unha parte... Rayo McQueen. Se hai unha parte da afirmación que é incorrecta, é falso. É dicir, ao mellor, en vez de un Lamborghini, claro, ten un Ferrari que lle chama Rayo McQueen, é falso. Xa sabedes. Pedir un falso. Vale, veña. Veña, eu vou mollar, xa. Vale. Vale, temos que responder... Vamos, papeletes arriba. Sí, a de 3, sí, va. Sí, veña. Te lo decidido. Vale, pues veña, a de 3. Unha, dúas, tres. Falso, falsísimo. Moi ben, rapaces, empezades acertando porque é falso. Falsísimo. A ver, hai que ser moi moi tolo para chamarlle un coche Rayo McQueen, eh? Bueno, eu... A ver, non me sorprendería tanto. Vindo de Jaguar. Eu se tuver o Lamborghini, eu cando teño o Lamborghini vou poñer Rayo McQueen, se me acordo, non? Se é vermelho. É bo, eh? Bueno, que vas ti, Brais? Vale. Veña, vou eu. A ver, a miña pregunta tamén... Bueno, a ver, eu que sei, fixen o que puido, macho. Vamos a ver. Pontevedra ou Compostela? Que equipo... Bueno, no, xa estou empezando mal. O Pontevedra marcou máis goles en primeira división que o Compostela? Uf. Sí, sí, sí. Vaya sí. A facer pupito. Eu vou mollar xa. Eu tamén, eu teño. Se queres vou buscar unha pista ou algo, xa atendes. Eu penso que... Nada. Vieito ten que ter máis claro porque é máis maior. Entón... Sí, claro, eu parei un ano 60 non nacer ainda, por ver o Pontevedra en primeira, cabo. Sí que... Buscaches na alguma base de datos ou algo, cuidado. Sí, no, documentei. A ver, o mellor é mentira, sabes? O mellor é algo que é moi interesante e no... Pero bueno, a pregunta é, o Pontevedra marcou máis goles en primeira división que o Compostela? Puf, déxame... Va, buf... Tic-tac. Veña, estamos jogando 1000 euros. Xa o teño. Eu xa o teño decidido. Puf, é que vou fallar. Levantamos aí. Va, unha, dos, levantamos. Tres. Xa. Falso. Falso. É verdadeiro fijo. Falso. No, marcou menos goles. O Pontevedra 165 e o Compostela 199. A pesar de que o Pontevedra tivo 6 anos e o Compostela 4. Bien, chicos. 100% de acertos. A ver, bien. Todos acertados. Agora, a ver si seguís acertando, camiña. Vamos a ver. No noso derbi, no clásico Celta Depor, Celta B. Xogáronse partidos en tres categorías. En primeira, segunda e segunda B. Nos tres casos, nas tres categorías, ganou máis partidos o Celta que o Deportivo. Verdadeiro ou falso? O sea, que xogou o derbi, ganou máis partidos en primeira o Celta, ganou máis partidos en segunda o Celta, ganou máis partidos en segunda B o Celta que o Deportivo. Verdadeiro ou falso? Nos enfrentamentos entre eles. A ver, sería espectacular, pero... Brais, Vieito do Celta. Sí. A min sorprenderíame que puxese algo que fose en contra do seu propio equipo. Eu isto non sabía cando fun facer o pregunto, cando fun a documentarme, non sabía. Pero que gañase en todas as categorías máis partidos, tras. En todas. É dicir, o Depor gañou... No, para. Nas tres. Claro, que o Celta ganou en todas. En todas. Ganou en primeira máis partidos, máis derbis que o Depor, en segundo máis derbis que o Depor, ganados, en terceira... Eu teño clarísimo. Eu tamén. Se me equivoco, pois moi ben. Pois nada. Va.
A de tres, o... Falso. Bueno, pues esta, falso. Sí, sí, digo que falso, tamén. Pois, lamentablemente, é verdadeirísimo. Que vas? Non me digas. Que porco. Mira, dou vos o dato. En primeira división, 26 vitórias do Celta, 25 do Depor. En segunda división, 19 do Celta, 17 do Depor. En segunda B, só xogaron unha temporada, unha vitoria e un empate. Dios. Así que, nada, ponse dieito de primeiro, señores. Aí estamos. Sí, sí, sí. Primeira ronda e vas primeiro, moi ben, tío. A ver... Bueno, partido en 90 minutos de partido. Queda moito, sí. Ahí está, queda moito. Son moito longos. A ver. Ahí está. Ebaldo, recordades a Ebaldo, exxogador do... Exxogador do Brasileiro do Deportivo, retirouse do fútbol e aos seus 39 anos é dos empresarios máis importantes de Río de Janeiro, onde ten 10 pastelerías. Va, que va, tío. Onde ten 10 pastelerías tampouco é Mato Ortega. A ver, en Río de Janeiro. Só en Río de Janeiro. Fua, sei o que sei, macho. Espero que faga mellores postres que jugar sí, fútbol, porque... Sí, tío. Tía, a verdade, o tipo sí que me mate. Bueno, es que... Va, veña. Venga, que, talo claro, talo claro, Brais, talo claro. No, claro, non teño, pero bueno, hai 50%, así que mal será. Mal será. Pues ve, vamos, que vamos. Vámosle, para arriba. Ah. Eu digo falso. Eu tamén falso. Pois, pues, rapaces... Ebaldo ten pastelería. Que bueno, non ten pastelería. Era falso, era falso. Fua, a ver, vaya invente. Cuidado. Este era un invento. Escoita, non viches a que se dedica, de no, verdad? Creo que sigue xogando fútbol ali tío. En Brasil. Aos seus 39, tá claro. Sí, señor. Sí. O tipo con 27 se non era un fenómeno con 39. a dar gusto velo. Pero sabes, vino, xogou moitísimo vale. Esa tempada co Depor en primeira, cuidado. Así lle foi ao Depor, tamén xo digo. Pero, sí. Era horrible. Sí, ainda xogar, así, sí. Bueno. Pois mira, falando do Depor, teño unha pregunta aquí. A ver si... É que eu teño moitas dúbidas porque eu estuve mirando, verificando datos que fosen reales. Si non son, bueno, malo será. O caso. Diego Tristán, dianteiro do Deportivo, moi coñecido por todos, no casino da Coruña. E a media goleadora de Diego Tristán nas tempadas que estivo no Deportivo, na primeira división, na Liga, é de 16 goles. Media goleadora. A media de todas, sumas todas as tempadas, divídelas entre o número de tempadas, dá 16 goles. Co Depor solo. Co Deportivo, sí. Vai, co Depor, uff. Tú vanos vos, tú vanos malos, pero bueno, a media. Vale. Eu xa o teño. 16 goles, vale, está ben. Oh, está moi ben. Está ben. Moi está ben, está ben. Claro. Está ben, o viu o contemporáneo que marcou 2, ou si, xa cando estaba. Cascadete. Cando iba máis ao casino que ao campo, sí. Claro, pero tuvo moitas de 21, 19, 19... Mira como intenta despistar. Vos tedelo, non? Sí, eu teño. Vale, veña, sí. Sí, veña. Veña, levantamos. 1, 2, 3. Xa. Va. Falsísimo. No. Verdadeirísimo, dixen. É que Vieito vai debate aí, Vieito vai a tope, tío. Hai debate aí. Pois era falsa porque marcou 13 goles de media. Empatando. Con un par de anos de 8 ou 9 goles que lle baixaron a media. Bien. Ahora 13 mismo. Goles, dixetes, de media. Bueno, 12 con 83, pero sí, redondei a 13. 13 goles de media. Bueno, non me sí, a verdade que sí, pero tampouco... A mí Tristán parecía un crack. Tampouco me sorprendería que tuvera 16 de media, a verdade. Parecía sí, un crack. Tristán era un crack, que pasa que, bueno, todos sabemos que non interesaba moito xogar ao fútbol, pero era un auténtico jugón. Sí, señor. Sí que era, sí. Bueno, vamos camiña. Vou a mandar outro do Deportivo, veña. Xa que estamos co do Depor, sí, vou a mandar outro do Depor. Co Depor, cuidado. Sí. Fran, o neno 10, o de Ribeira, xogou unha tempada, ao sair do Fabril, xogou unha tempada cedido no Endesa As Pontes. Verdadeiro ou falso? Eres moi raposo, ti, Non sei eu. Eu que sei, macho. É logo. É unha pregunta, como outro calquera. A ver, e se xogou dúas tempadas? No, xogou. Ah, vale. É dicir, se pasou polos Pontes, vale. Se pasou polos Pontes, vale. Puf, tiño ni idea, macho. Vou dicirlo totalmente aleatorio. Tiño ni idea. Home, pois o... Brais, ti falas moito, pero o dos goles van a carallo tamén. Sí, sí, sí. Eu vou ao dorro, sí, tío. Home, quero ganar. Totalmente. Home, está ben. Como ten que ser. A ver. Pois pues nada, cando queira. Eu teño. Non sei. Va, dámolle. Quítelo. Va. Viña, vale, aí vai. Falso. Eu ponho falso. Pois, por desgracia, é falso. Sí que é falso. Fran estuvo no Depor sempre, xogou no Fabril e despois, cando subeu ao primeiro equipo, xa se quedou para sempre. One Club Man.
Teño a última. O curso pasado en segunda división, Carlos Pita, o mítico xogador do Lugo, marcou os mesmos goles que Claudio Bobú. En segunda división. Como? En segunda? Marcaron os mesmos goles. Que en segunda marcaron os mesmos goles? Sí, sí. En segunda división, o curso pasado, marcaron Bobú e Pita os mesmos goles. Ah, o ano pasado, vale. O ano pasado, vale. Ah, así cambia o conto xa. Claro, porque senón tiña segurísimo xa, pero claro. Sí, sí, eu tamén, sempre parecía moi fácil. Claro. No. Aquí non hai nada fácil. Os goles. Fuá. Home, para que debería ter marcado máis Bobí, pero claro, non foi atrapado a súa vida. No, a verdade que no. Temos un meme non vale furar con Bobí. Os mesmos eran, non? Si, sí, os mesmos. Puido marcar máis Pita ou non sei. Vale, veña, eu vou mollarse. Eu teño clarísimo. Un triple. Ala, veña, vamos para allá. Va. É un falso, digo que marcou máis Pita incluso. Verdadeiro. División de opinións. E vou vos dicir que é verdadeiro. Marcaron os mesmos goles, chavales. Sí, señor. Marcaron dous goles os dous. E que, e por certo, Bobú meteu os dous no último partido, non? Contra o Fuenlabrada. É verdad. Pois é verdad. Pois xa ves. É verdad. Xa ves. Ou por menos un. Sí, pois Vieito que se pon por diante. Vale, líder, outra vez. Sí, sí, estás de líder, pero bueno. Pois agora... Ainda quedan as dúas últimas. Pois eu teño un en homenaxe a David Vidal, que sempre está no meu corazón. Claro, esta, a ver, eu estou buscando estes datos, creo que son verídicos. Sabéis desde cando empezou a falar co futbolista este do Elxe, que lhe pregunto canto medía a portería e tal. Pois unha portería de fútbol mide 7 por 42 por 2,54. Chao. Canto xete? 7? 7,42 por 2,54. Vale, eu sei na fixo. Sí. Que sabe? Ah, pois... Sí. Ganou o Vieito xa, dame a mí. Bueno, a ver, non sei. Eu creo que sei fixo. Pero non sei, o mellor cago. Son moi dado a cagala tamén, normalmente. Eu non podo dicir nada. Sí, veña, eu sei. Aparte esta... 7,42 por 2,54. Sí. Eu teño claro, clarísimo. Eu tamén, va, gas. Cando queiras, cando queiras. Levantamos, va. Levantamos. Va. Falso. Falso. 7,32 por 2,44. Que igual. Efectivamente. Tu medio de centímetros a cada cosa para pisar. Sí, pero, claro. Ostras, que zorro, macho. Sí. Eu dixen o que dixen, va, fío que está facendo a trampiña de sumarlle ou restarlle para facer a trampa, pero... Non sabía, o que pasa ben, pero nada. Xa duvidaba un pouco, porque claro, os 10 centímetros a mí sonaba que era eso, 32, 42, pero claro, 7,32 por 2,44. Bueno, sí, señor, macho. Claro que lle dicía Vidal, claro. Señor. Vieito. Ah, está como a mí, ahora, sí, ¿no? Sí, escolle, pues, se eu adivinho, empátate, creo. Bryce, estás fora da pelexa. Eu xa, nada. Que sei ben, pero xa. Sí, sí. Fixo xe larga a liga. Sí, pues, sí, estamos ben, pero non... Eu tiño unha pregunta aquí, joé, que iba a preguntar, vai, xa me lo digo, porque non vou facer, vou ter que facer outra. Que era que equipos galegos, que si Compos, Celta e Depor eran os únicos equipos galegos que estuveran en primeira, pero como xa antes Brais dixo do Pontevedra, pois claro. Xa se foi un pouco a tacho. Uh-huh. Entón vou facer outra que tiño aquí preparada, que tamén é un pouco máis difícil, o mellor, pero vai, tampouco moito. Adiante, tío. É a seguinte. Vou poñer a cargar o portátil antes de nada. Tenho, perfecto. Creo tensión. Merda, hostia, hai de ter que esperar un rato porque me quedou arriba o cargador, veño. Ai, por Dios, bueno, por nada. 2000 años más tarde. A ver, Vipo. Perdonad, tipo, xa estou aquí. Nada. Chegache rápido. Sí, é verdade que metes unha carreirinha aí e sin par. Estás demostrando que estás en forma. Está para xogar, está para xogar. Vamos aí, vamos a ver. Iago Aspas. Uh-huh. Mellor xogador... O mellor dianteiro do momento. Pasou en primeira división dúas temporadas, alcanzou, fixo, ou sea, marcou en dúas temporadas 20 goles ou máis en primeira. Así. Houve dúas temporadas que marcou 20 goles ou máis. Fuá. Dúas temporadas ou máis. Ah, vale, ou máis, vale. Home, vale, bueno, se son tres tamén vale. Eu xa o teño. Ah, vale. Foi Zarra 3 anos, creo, non?
Sí, pero bueno. Es que creo que se quedó varias veces a las portas de marcar 19, 18 y tal, pero yo creo que dos por lo menos sí que tío. Yo creo que a de Maxi. Que tuviéramos dos ahí. No sé. A ver. Yo estoy dudando bastante. Es complicado, es complicado. Cuando quieres, yo voy a tirar. Es bueno fallar fijo, o sea, sea o que sea, bueno fallar. A ver. Mentido, macho. Porque estoy cambiando de opinión mucho. Sí, vamos a dar. A ver. A ver. Falso. Verdadero, digo yo. Es falso. Macho, el falso fijo. Es falso fijo. Pues es falso. Vamos. Es falso, es falso, es falso. Falso. Cabra puta. Mira, Marco, tienes razón, Bryce. Quedóse dos años con 19 goles. Na 16, 17, e na 19, na 18, 19. Na 17, 18, marcou 22. E después, na 11, 12, marcou 23, pero estaba en segunda. Claro. Por lo tanto, solo que a tempada pasou aspas dos 20 goles co Celta en primeira división. É o que hai. Pois o que hai. Deixámoslo en empate, Vieto. Ou que? Se empatásemos con Bryce, teríamos un desempate porque non podemos deixarlle ganar o invitado, pero así. Claro, claro. Así gana non vale furar, xa está. Pues... Ganamos de casa. Moitísimas gracias, Bryce, por vir con nós a pasar este bo rato. Para nós é un placer realmente terte aquí. Estamos moi agradecidos. Un placer. Esperamos que esperamos a ver si volves algún día a facer outra cousiña, si queres. Estás invitado, é a tua casa. Crees que podes superar a Cañotas? Pues, no, a verdade é que non, pero podo intentarlo. Podo intentarlo, non te preocupes. No, nada, pues eso, moitas grazas por convidarme, a verdade que pasei moi ben e cando queirades, pues nada. Ahora, polo que sexa, paso moito tempo na casa, así que cando queirades, avisade. Maravilla. Polo que sexa. Pues nada. É que te dicir, teño unha pregunta para ti. De que equipo eres, se podes saber? Sí, home, non, eu son do Celta. O que pasa é que, bueno, tampouco a xe teñe cariño a todos os equipos galegos, claro, que non son típico que se enfada con o Depor, ni nada. E se, a ver, é que o meu caso é complicado, porque eu era do Compos. Que pasa? Que o Compos cando se desfixo e pasou todo isto, digamos que dei un pouco orfo, e fun polo Celta. Entón, ahora que o Compos volva ben, pues bueno, cando ascenda a segunda, pues seguido o Compos muerto. E, pues bueno, non, a era do Compos. O que pasa é que, bueno, desenganchei un pouco do equipo polo que pasou, pero bueno, Compos Celta, eu que sei, tío, son de todos. Eu son do mundo. Sí, señor. Eso pasou de moita xente tamén. Eu son de Estrada, en Estrada está cerca de Santiago, era había moitísima xente do Compos nos 90, pero claro. É o que claro. Dixi, o equipo medio desapareceu, como que en día, todo, sí. Bueno, pues vas deixándolle. Sí, sí, sí. Claro, enganchas bueno. Outros equipos, pero bueno, pues aí queda. É o que hai. Unha maravilla. Pois pues é, Brais. Pois graciñas por estar moitísimas aquí. Moitísimas gracias, tío. Non vale furar. Nada, gracias a vos, chicos. Chao. Pois pues ata aquí, chegou este vídeo. Fixo o noso convidado, Brais Doval, fixo un bo papel, pero bueno. Aquí non vale furar, hai bastante nivel. E aparte hai que recordar que el tampouco é xornalista deportivo. Efectivamente. Entón, bueno, xogaba tamén un pouco con ese handicap. En todo caso, moi bo papel de Bryce, que acertou 3 de 6 a mitade. 50%. 3 de 6. E nos, ao final, que bueno, cabo conseguimos empatar aí a última hora. Moi última hora. Moi bo papel. Moi bo papel de non vale furar. Así que nada, contádenos un pouco nos comentarios cantas adivinastedes vos, que é o que nos gusta, poñed aí abaixo a barriña de comentarios cantas acertastes. Sí, señor, nos fallamos unha cada un. E nada máis, un pouco de sempre, non? Seguidnos en redes sociais, sobre todo en Twitter e Instagram, que é onde máis contido subimos. Seguidnos tamén na nosa conta de YouTube, suscribidevos, activad a campaíña para non perdervos vídeos de Non Vale Furar e, por suposto, utilizade os comentarios para deixar as impresións e para darnos un pouco de caña tamén, se credes, sí. Que non pasa nada. Vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.